Chámome Alicia Cao e son estudiante do Grado Superior de Automoción aquí no CIFP Someso. Eu elixín esta familia profesional porque sempre me gustaron os coches e tiña interés por saber como funcionaba todo o que está relacionado con eles e como funciona. Eu destacaría da miña experiencia no ciclo as instalacións do centro, o traballo en equipo e todo o que levo aprendido deste ciclo. A miña asignatura preferida é pintura, xa que é un módulo bastante extenso, no que facemos moita práctica e se fora todo teórico pois sería moito máis pesado. Eu recomendaría estudiar este ciclo a todo aquel que lle gusten os coches e teña interés por eles e nun futuro se queira dedicar a traballar co mundo do motor. A miña opinión sobre a FP é que é unha formación moi práctica e moi específica que ao día de mañá eu creo que nos axuda a insertarnos no mundo laboral dunha forma bastante fácil. Eu diríavos que se vos interesa algún ciclo non dudedes en facelo porque é unha formación que vos vai gustar e non vos vades arrepentir.